Croacia é o único país de Europa cuxa preselección para Eurovisión ten nome de muller. O famoso Dora chámase así por Dora Pejacevic, unha das primeiras compositoras en introducir a canción orquestral na música croata e autora da primeira sinfonía moderna da música do país. Pois o Dora deste ano deixounos unha inesperada sorpresa cando o artista Sasa, unha das favoritas a alzarse co triunfo, se retirou a última hora deixando unha praza dispoñible para o primeiro reserva. E ese primeiro reserva era Marco Purisic, máis coñecido como Baby Lasaña, que anos atrás fora guitarrista nunha banda de rock e que xa participara no Dora en 2019. O seu Rim Tim Taggy Dim viralizouse rapidamente no país, converténdose nun auténtico fenómeno de masas e conseguindo ademais o pasaporte a Malmo. Marco, idesme permitir que non lle chame Baby porque me sinto ridículo, describe o seu tema como unha canción humorística sobre a emigración da mocidade croata que conta a historia dun mozo que abandona a súa aldea en busca dunha vida mellor e da ansiedade que iso lle produce. Rim Tim Taggy Dim sería deste xeito o nome dun baile tradicional ficticio da aldea deste rapaz. O videoclip da canción acumula 3,6 millóns de reproducións e Croacia é, agora mesmo, primeira en casas de apostas para lograr un micrófono de cristal que só conseguiu unha vez como parte de Yugoslavia en 1989. Tecno, heavy metal, pop, trap e un inconfundible trasfondo folk. Serán estes ingredientes suficientes para que Europa devore a lasaña croata? Rim Tim Taggy Dim, de Marco Purisic, canta Baby Lasaña, Croacia.